Que tal? Moi boas tardes. As axudas para a construción de vivenda protexida son o eixe central do Plan de Vivenda aprobado hoxe polo Goberno. Ademais, os pisos que reciban fondos do Estado non van perder nunca o carácter protexido. Os alumnos galegos van poder examinarse sen sair da casa se teñen unha enfermidade grave. Educación abre esa posibilidade para garantir que ningún estudante perda unha proba importante por motivos de saúde. Para evitar fraudes, os exames faránse con controis biométricos, un sistema que permitirá verificar que quen está ao outro lado é realmente o alumno. Primeira comunidade autónoma que regule os exames virtuais no ensino público non universitario con sistemas biométricos que garantan a autenticidade dos resultados. Os pasaxeiros dun tren Feve que ía dende Ferrol a Ortigueira comezaron o día cun bo susto. O convoi comezou a arder á altura de Moeche nunha zona de moi difícil acceso. Non houbo feridos, pero os pasaxeiros tiveron que ser evacuados a pé polas vías. E estas imaxes que van ver poden parecerlles as dun incendio, pero non o é. É unha queima controlada, unha ferramenta clave para previr o lume e crear franxas de seguridade en zonas de risco. Neste telexornal Mediodía imos acompañar un equipo de brigadistas para ver como traballan sobre o terreo. Imos amosarlles tamén algo que pode marcar un antes e un despois na seguridade marítima. É o primeiro bote salvavidas insomerxible de Galicia. Unha cápsula pechada con capacidade para 36 persoas pensada para resistir nas condicións máis extremas. Xa está en funcionamento no buque Eirado do Costal e promete cambiar a forma de salvar vidas no mar. No xuízo polo boleto premiado da Primitiva había dous testemuños clave, un o do loteiro e outro o do seu irmán, tamén acusado. Foi precisamente este último quen asegurou que actuou seguindo instrucción de lotarías e que en ningún momento pensou que o que estaba facendo fose ilegal. Todas mis actuaciones fueron obedeciendo órdenes directas de SEDAE. Acompañar a la policía, comunicarle a mi hermano la proximidad de la caducidad. Seguro que pasaron por ela e igual non o sabían. A estación intermodal de Santiago volve estar no foco internacional. Nesta ocasión polos seus ascensores e as escaleiras mecánicas. Acaban de recibir un galardón internacional que recoñece a súa complexidade técnica e a integración arquitectónica co resto da estación, ademais do uso da tecnoloxía máis avanzada. Nos deportes gañou o Dépor o Mirandés en Riazor, partido de moitas emocións no que os de Hidalgo remontaron un gol en contra. Marcaron Vil, Mario Soriano e Jeremai, que foi titular tras recuperarse da súa lesión. E se teñen plans para esta tarde, atendan. Chegan as treboadas a boa parte de Galicia. Pode haber chubascos intensos, refachos fortes e mesmo pedrazo. Hai zonas das 4 provincias en aviso e ademais soben as temperaturas, sobre todo no litoral norte, deixando unha sensación de bochorno en toda Galicia. Hai un dato que preocupa en Galicia. Cada ano pérdense máis de 4.000 millóns de euros polas baixas laborais. A Xunta quere poñerlle freo e aposta por abrir un diálogo con sindicatos e patronal para buscar solucións. Hoxe no Parlamento explicou esta iniciativa no debate coa voceira do BNG, Xesús. Sin esta sesión de control, o presidente da Xunta quiso chamar a atención sobre o problema social, sanitario, pero tamén económico, que supoñen as baixas laborais en Galicia. Ana Pontón, voceira do BNG, acusouno de querer criminalizar, dixo, os traballadores. Mais ben ao contrario, aseguraba o presidente da Xunta, trátase de defender o dereito a coller unha baixa cando hai unha causa xustificada, pero ao mesmo tempo combater as posibles fraudes. A iniciativa da Xunta para combater o absentismo laboral non tivo boa entrada nas bancadas do BNG. Cren que a Xunta pretende criminalizar os traballadores. A súa medida estrela é perseguir por terra, mar e aire os traballadores e traballadoras de baixa porque, segundo vostedes, son magos e baleantes que finxen estar enfermos. O que debe facer a Xunta, Diana Pontón, é mellorar a atención sanitaria dos traballadores. Coincide o presidente da Xunta, pero deixa claro que unha cousa é o dereito a unha baixa e outra ben distinta, unha fraude. Todo aquel que teña dereito porque está enfermo, porque ten algún tipo de causa obxectiva que hai dereito a estar de baixa, que o fai necesario, non é que teña dereito, é que hai que coidalo especialmente.
Pero todos aqueles que podan estar cometendo algún tipo de fraude, eso non pode ser. A situación no Concello de Lugo serviu a Gómez Besteiro para criticar unha posible moción de censura contra o alcalde socialista. Rueda advirte de que o PP estaría no seu dereito ante o desgoberno do Concello. Porque para vostedes isto é un xogo democrático no que non hai límites. Por iso lle falo das boas persoas, porque as boas persoas teñen conciencia. Que vostede teña o morro de falar aquí de ética, referíndose a Lugo, e tendo como teñen a Diputación, é increíble e os delata perfectamente, señor Besteiro, os delata. Se están buscando casa, isto interésalles. O Goberno acaba de aprobar un novo plan de vivenda. Busca ampliar o parque de pisos protegidos e inclúe novas axudas, tanto pros promotores como pros compradores. Tamén haberá medidas para facilitar o acceso ao alugueiro entre os máis novos. Xosé Manuel. Sí, Marta, vanse destinar 7.000 millóns de euros, o triplo que no plan anterior. Segundo o Goberno, este plan pretende corrixir o desequilibrio entre a oferta e a demanda. Haberá subvencións para rehabilitar vivendas, 8.000 euros para melloras estruturais e 13.000 para a accesibilidade. E, como dicías, este plan inclúe axudas para que a mocidade alugue vivendas protegidas con opción á compra. Aumenta o bono alugueiro da mocidade a 300 euros mensuais e haberá axudas de ata 250 euros para alugar unha vivenda habitual. As comunidades gobernadas polo Partido Popular acollen o plan con reservas. Dende a Xunta din que chega tarde e falan de atraso inxustificado. Con varios meses de atraso, o Plan Estatal de Vivenda ve a luz e faino cunha máxima. Que nunca más con este dinero público se puede especular. O Goberno asumirá finalmente o custo do primeiro ano en solitario, despois as comunidades deberán achegar ata o 40% do orzamento total. O Executivo agarda lealdade. Todos tenemos la responsabilidad de estar a la altura de las circunstancias. As autonomías, especialmente as gobernadas polo PP, mantéñense a expectativa. Queren ler a letra pequena. Non se fían. La política de vivienda, que saquen los planes y que prometan lo que quieran, es un absoluto fracaso. Galicia lembra que chega tarde. Lamentar a irresponsabilidade dun goberno central que non é quen de facer o que ten que facer en materia de vivenda. E apremia o Executivo a axilizar os trámites para poder convocar as liñas de axuda. Nos pola nosa parte xa temos os deberes feitos, xa temos preparadas as convocatorias das axudas. O plan contempla diferentes tipos de axudas. Haberá subvencións para construir vivenda nova, pero tamén para rehabilitar e para mozos que decidan alugar. Inclúe un mecanismo de control para asegurar que as vivendas se axudiquen de maneira transparente. Exixirá un rexistro de demandantes e un sorteo ante notario. Non precisa aval do Congreso. O Goberno prevé que estea desplegado no segundo semestre do ano. Lamentablemente este 2026. E seguimos pendentes do xuízo polo caso das máscaras. Un alto cargo do Ministerio de Industria recoñece que pechou unha reunión entre o comisionista Víctor de Aldama e exministra Reyes Maroto. Aldama era habitual no Ministerio de Transportes. Yo siempre veía al señor de Aldama entrar al ministerio, subir a nuestra planta y irse a ver al asesor Coldo García. Pero non tanto no de Industria. De feito, é a primeira vez que relacionan o presunto conseguidor da trama Coldo con este ministerio. Esta reunión yo no sabía que estaba el señor Aldama. Vale. Y después, posteriormente, he visto que estaba el señor Aldama. Es una reunión que cerró la ministra con otra persona de las que asistía a esa reunión. A exsecretaria de Ábalos tamén asegurou que Jessica Rodríguez participou en 13 viaxes oficiais do ministro e que Coldo García pagaba os seus gastos. ¿Y cómo pagaba Coldo García sus gastos? A mí me facilitó en varias ocasiones una tarjeta a su nombre, una tarjeta de crédito. Por outra parte, a exsecretaria de Aldama dixo que o empresario lle pediu que mediaran a compra do chalet que usou Ábalos. A tregua entre os Estados Unidos e Irán debería rematar a próxima madrugada, pero Donald Trump dalle 24 horas máis ao réxime iraniano para retomar as negociacións previstas en Pakistán. Ese encontro de momento segue no aire. Os interlocutores de Irán non confirman a súa presenza e o vicepresidente Vance segue en Washington. Dende Teherán chega outra noticia preocupante. Executaron outro preso vinculado ás protestas de xaneiro e a oitava execución relacionada con esas movilizacións. Europa vai manter as relacións comerciais con Israel. Fracasou a proposta española de rachar totalmente os acordos con Tel Aviv. María.
Sí, porque romper relacións con Israel require unanimidade dos 27, algo que hoxe por hoxe non conta cos apoios suficientes, sobre todo de países como Alemaña ou Italia. Bruxelas, iso sí, abre a porta a outras vías máis realistas como unha suspensión parcial do acordo comercial con Israel, para o que precisaría da maioría cualificada, aínda que tampouco está garantida. Pero con todo, o ton sí que se endurece un chisco. Bélxica podería apoiar esa alternativa e países como Francia ou Suecia sí que propoñen vetar produtos de territorios ocupados. Con todo, hoxe o debate levouno España e tamén Irlanda e Eslovenia ata Luxemburgo, onde se manteñen reunidos os ministros de Exteriores. O español, José Manuel Álvarez, insiste en que está en xogo a credibilidade da Unión Europea. Si no somos capaces de enviar una señal clara y fuerte a Israel que tiene que cambiar su política, perderemos nuestra credibilidad. Tenemos hoy que ser capaces de hablar con la misma fuerza, por los mismos principios, buscando los mismos objetivos, cuando hablemos de Ucrania, cuando hablemos de Sudán y cuando hablemos también de Israel. Pasado mañá pecha o aeroporto de Santiago por obras e as compañías seguen preparando a operativa. A maioría dos voos irán para Alvedro, pero hai aerolíneas que trasladarán a súa actividade a Peinador. Durante un mes, o voo de Vueling a Barcelona vai saír dende Vigo, Mar. Así, na reprogramación de rutas necesarias polas obras de Lavacolla, sabíamos que Alvedro acolle gran parte da operativa, pero Vigo tamén recibe máis voos a partir dos xoves, que cando pecha o aeroporto de Santiago. Aquí en Peinador, a compañía Vueling reforza a súa presenza destino a El Prat, Barcelona, con 3 frecuencias diarias máis que as que xa tiña, é dicir, entre 3 e 4 avións a maiores por sentido. E será así ata o remate das obras en Santiago, previsto para o 27 de maio. Se hoxe pasearon por Vigo, seguro que notaron máis ambiente do habitual. A cidade recibiu 3 cruceiros na mesma xornada con máis de 7.500 turistas. Unha imaxe que confirma a tendencia de Vigo, consolídase como parada clave nos circuitos internacionais de turismo. Primeira tripla escala de cruceiros este ano en Vigo con 2 xigantes, o Britannia e o Ventura, entre os dous máis de 7.000 pasaxeiros, e o contrapunto Le Bellot, un buque de ultraluxo con menos de 200 persoas para unha experiencia exclusiva. Case todos veñen de Inglaterra. England. E pisan Vigo por primeira vez. It's the first time we've been here. Parte quedan na cidade. Sobre todo o tour que fago eu hoxe, que pola cidade de Vigo, eu penso que ao final o que buscan é ver un poquinho pois como funciona a vida diaria, digamos, aquí na cidade. E pola outra parte xa están os autobuses agardando. We're going to Santiago de Compostela. Are we going to see the cathedral? Chegan con excursións contratadas no barco a outras zonas de Galicia ou de Portugal. Bueno, saben que é unha zona de España que é verde, que a gastronomía é moi boa, moitos deles van a Santiago, pero non todos, moitos van a Portugal, a Valença, a Tui, a Bayona, ou fan un tour por Vigo, é dicir, a variedade dos tours é moi grande, non? A coincidencia destes 3 cruceiros anticipan un ano intenso no Porto de Vigo. Teñen programada outra escala tripla o 2 de setembro e 11 dobres. Hai novidades importantes para quen traballa no mar. Un barco de Cangas é o primeiro da frota pesqueira española en incorporar un bote salvavidas insomerxible. É un prototipo financiado con fondos europeos que mellora de forma notable a seguridade dos mariñeiros en caso de naufraxio. A principal vantaxe deste bote ríxido é que a tripulación pode acceder a él dende o propio barco, sen entrar en contacto coa auga do mar, o que implicaría risco de afogamento ou hipotermia. Embarcamos aquí pola porta e unha vez que esteamos todos, pois facemos o sistema de arriado. Unha vez que tean todos os tripulantes a bordo. Ten un sistema, unha palanca, tiramos e se acciona o sistema hasta que toca agua. Unha vez que toca agua, desenganchamos e nos desviamos do barco. Ten capacidade para 36 persoas por riba da dotación deste buque que conta con 31 tripulantes. É totalmente insomerxible, autopropúlsase con motor diésel e posúe equipos de radio e xeolocalización. A manobra de arriado é rápida e autónoma. Sistema hidráulico, digamos, estas acumuladores, o que fan é que, ainda que non haya corriente no barco que quede sin suministro eléctrico, el solo automáticamente poidas arrear o bote ao mar. O bote foi probado xa en augas de Terranova, onde pesca o eirado do Costal da armadora canguesa Moradiña, o primeiro pesqueiro en instalar este prototipo que empregan habitualmente os grandes mercantes. Polo seu peso e tamaño, non todos os barcos poden leválo a bordo.
Creemos que en muchas de las unidades de la flota sí podrá serlo. Entonces es cuestión de analizar, estudiar y trabajar pues quizás en un proyecto extendido de este que ahora se concluye. Hoy diseñado por unha empresa nórdica e custa alrededor de 300.000 euros. O proxecto está financiado con fondos europeos destinados a mellorar a seguridade no mar. Xa viron na nosa portada as imaxes do incendio nun tren Feve que cubría a ruta entre Ferrol e Ortigueira. Obrigou a desaloxar os pasaxeiros. O lume comezou na cabeza do tren, na zona das máquinas, e por sorte non se estendeu aos vagóns. Os pasaxeiros baixaron polo seu propio pé, pero tiveron que ir andando ata o apeadoiro máis próximo, xa que a zona na que comezou a arder o tren en Moeche é de moi difícil acceso ata pros propios servizos de urxencia. E estas lapas que están vendo non son un incendio forestal, forman parte dunha queima controlada na Serra do Invernadoiro en Ourense. É unha medida de prevención. O propio operativo provoca lume para crear franxas de seguridade en zonas de risco. Está todo controlado. Mentres uns queiman, outros van delimitando o perímetro e vixiando refachos de vento para evitar que o lume se descontrole. Nesta campaña está previsto realizar preto de 250 queimas destas características en toda Galicia, pero dependerá das circunstancias meteorolóxicas. O Parque Natural do Invernadeiro foi un dos espazos con alto valor ecolóxico afectado polos grandes incendios do verán pasado. Ata aquí chegou o lume que se iniciara en Chandrexa. Con esta queima pretenden facer unha franxa de protección. Esta zona é unha zona de fácil acceso nos lumes, colle moita forza cara ao perimetral do Invernadeiro, é unha zona para intentarla protexer. Nesta queima controlada na Serra do Invernadeiro traballan ao redor de medio cento de efectivos de Abril de Laza e de Medio Rural. Traballan en dous sectores diferenciados para evitar que o lume se descontrole. Para facer a queima teñen que darse as condicións axeitadas tanto meteorolóxicas como topográficas sobre o terreo, controlan o perímetro do lume e a forza do vento. Si, por exemplo, estuviera preparada a queima e chegáramos aquí e viran os fachos de vento tal, teríamos que suspender e todo o traballo non valdría para nada. O plan de prevención de incendios da Xunta para esta campaña contempla 244 queimas en toda Galicia, que se aproveitan tamén para a formación e adestramento dos equipos que interveñen. Nos próximos 6 meses haberá reforzos importantes. 22 brigadas súmanse ao operativo de prevención de incendios na provincia de Ourense. 6 mancomunidades contarán co apoio das brigadas ás que destinan 2 millóns de euros. Farán traballos de prevención, manual e mecanizado, de vixilancia e de defensa dos lumes. Se o ano pasado tiñamos esas 16 brigadas, pois este ano vamos ter 22. 22 para traballar na prevención, nas faixas secundarias. Defensa contra os lumes. A loita contra os furtivos non cesa nin de día nin de noite. Estas son imaxes do dron da Policía Local de Vigo. Dende o aire ven a varias persoas extraendo marisco na zona de Teis. A sorpresa foi maior cando ao chegar onde el por terra viron que era un vello coñecido, que xa o pillaran o día anterior. Máis cousas, os alumnos do ensino público non universitario van poder examinarse dende a casa en situacións extraordinarias, por exemplo, ter unha enfermidade grave. Os profesores terán ferramentas para verificar a identidade do estudante. Será con controis biométricos que respectarán a protección de datos, algo no que Galicia vai ser pioneira. A primeira comunidade autónoma que regule os exames virtuais no ensino público non universitario con sistemas biométricos que garantan a autenticidade dos resultados. Son meses en que os opositores que optan ás prazas na educación pública botan toda a carne no asador. Os exames son en xuño e hai especialidades como a de educación infantil onde se presentan ata 24 aspirantes por cada praza. Con calor ou con frío, sempre tempo de oposicións. Viñemos a unha academia a estudar como se aprende a buscar un traballo para o futuro. Ainda que non estean convocadas as prazas, temos que pensar que unha oposición como mínimo, minimísimo, o tempo de preparación é un ano. Por lo tanto, non podemos esperar moitas veces a convocatoria, senón que hai que estar preparado previamente. Estamos falando de mínimo 8 meses, un ano. Pues desde septiembre, nada, poquito, la verdad, 6 meses, 7. Debería dedicarle más. Al final muchas distracciones, yo que sé, amigos, quedadas y sí que podría dar un poquito más, pero sí que es cierto que, bueno, es complicado.
Preparar unhas oposicións chega a ser parecido ao deporte de alto rendemento. Viñemos preguntar cales serían as 3 estrategias básicas que hai que ter en conta. A constancia, o realismo e o adestramento. Teño outro traballo do que non estou contento e na miña edad non teño moitas opcións. Opto por aquí. E hoxe en día moitos opositores preparan as clases en liña, traballan a través do ordenador. Xa nin sequera é necesario vir á aula. Hai traballos que non son unha mera ocupación, son un verdadeiro estilo de vida, especialmente no sector primario, porque non é doado coller un día libre ou unhas vacacións cando dun depende o sustento de moitos seres vivos. Para que esa dedicación non sexa unha atadura, comeza a haber empresas especializadas neste tipo de substitucións. Mónica. Pois así é, acompañar un familiar ao médico, ir a unha boda ou xa non digamos ir de vacacións, contar con tempo de ocio é unha das principais dificultades para agricultores e gandeiros e para iso precisamente nacen este tipo de empresas, sociedades de servizos agrarios que ofrecen persoal cualificado para se facer cargo das explotacións en calquera circunstancia. Esta mañá en Guntín coñecemos a Manuel e a Candela. Vamos a la Candela, mira que vacas máis bonitas, verdad? Unha das súas 10 empregadas, os dous son titulados en Fonteboa no ciclo superior de gandería. Tuve unha oportunidade de poder ir de Erasmus a Francia e toqueume cunha familia que xa eran bastante maiores e tiñan este tipo de servicios. Dime conta de que era a miña vocación e que montar unha granxa de cero era complicado, pero si dar este tipo de servicios e axudar a outra xente, pois era o ideal. Igual que o seu xefe, Candela non procedía dunha familia de gandeiros, non herdaba granxa, pero tiña claro cal era a súa paixón. A parte de traballar en moitas granxas durante os meus estudis, tamén fixen Erasmus en Irlanda e en Francia. E vi moitos tipos de maneiras de traballar. E contanos en que consiste o seu traballo. Si, esta é unha granxa na que vimos casi todas as semanas. Veño eu sola, eles marchan ao mellor, eu que sei, de día libre ou con seus abuelos ou o que sea, fíanse de min para que eu quede aquí sola. Normalmente ordeño, arrimamos comida. Nós nesta casa nunca houve vacacións hasta hai 2 anos. Necesitamos de empresas como a de Manuel. Necesitas depender de xente que sepa como funciona a granxa, que sepa como vai, para poder dicirlle, oye, mañá teño que ir ao médico, podes vir para aquí? As tarifas son 300 euros por día, pero aquí premiase a permanencia, así que os clientes habituais teñen bons descontos. A ver se teñen a resposta. Cal é o produto que máis se rouba nos supermercados? Podían pensar que algo fácil de levar, como unha crema de cara ou unha lata de atún. Pois non, é o aceite. Levábamos meses en sobresaltos co prezo do aceite de oliva estabilizado, pero o mercado volve a mostrar signos de cambio e unha tendencia á alza. Na comparativa semanal, o Virxe Extra notou un incremento de 2,12%. Subeu moito, baixou e agora volveu a subir outra pizca, sí. O aceite está a 4,09, o que levamos, ese, pero estuvo a 3,68. Agora toca esperar a que comece a floración das oliveiras, que será dentro de 15 días. Entre os produtores hai incertezas sobre como será a colleita debido ás intensas choivas deste inverno. As tensións logísticas polo bloqueo do Estreito de Hormuz tampouco axudan e hai medo a que os prezos acaden aos niveis de hai 2 anos. Tanto que, segundo o barómetro do furto, o aceite de oliva é o produto máis roubado nos supermercados. Eu vin na televisión algún que mete polo forro, mete por iso. Eu a verdad que se meto algo me parece que xa me vou na cara. As técnicas de roubo son do máis variopintas, o que obriga as superficies comerciais a adoptar medidas de seguridade tamén coas botellas do aceite. Teño visto en algún supermercado que o precinto ese dunha alarma para que non che levan o aceite, como unha botella de licor cara. A metade dos furtos son cometidos por autores multireincidentes, mentres que un 35% corresponden a bandas organizadas que seleccionan produtos de alta demanda e fácil revenda, como é o caso do aceite de oliva. Atendan este dato, cada día tíranse ao chan en España uns 60 millóns de cabichas. O tratamento deste residuo é todo un reto e nos Países Baixos o goberno estalle reclamando á industria tabaqueira que asuma o custo total da súa recollida. Representan o 40% dos residuos que se recollen na rúa. Miras para el suelo e colilla. É verdad que non hai moito civismo nese sentido. Hai que tiralas onde se deben tirar. Un custo de limpeza que pagan todos os cidadáns.
Deben de facerse responsables desas colillas ao final debido a si tú fumas. Magua que hai fumadores para os que o cómodo é botar o chan ali onde estean, aínda que non todos. Lo que hago es guardármelo mismamente en el bolsillo y tirarlo en un sitio pues adecuado. Precisamente aquí teño unha que acabo de guardar. Bueno, tirarei nunha papelera ahora. En Vigo son pioneiros nun programa de recollida e reciclaxe de cabichas en colaboración cos hostaleiros. Hai que botar os restos aquí, almacenándose nun balde e cando está cheo, veñen por el. Hai moitos que aún non están concienciados, que collen, tiran a rincha ao chan e a pisan. Pouquiño a pouco, hai moita xente que xa está acostumbrada, se levanta e deixa a rincha no ceniceiro aí. Me echo el pitillo, lo apago en el cenicero que tengo en la mesa y después cuando me voy, cojo la colilla y la tiro allí. Antes teníamos que estarla barriendo a cada rato, pero ahora ya está mucho mejor. Son un dos residuos máis abundantes e contaminantes na natureza que pode tardar ata unha década en descompoñerse. Parece un dato durísimo, ¿no? Chégalle ben. Que contamina, claro, muchísimo, claro. Billóns de cabichas acaban cada ano en montes, ríos e océanos. Santiago volve ser referencia na arquitectura de todo o mundo. O último premio internacional pon o foco en 2 elementos claves na estación intermodal da capital de Galicia. Seguro que nin repararon neles, pero, Alejandro, aí están. Sí, todo un referente, xa que a empresa encargada do deseño dos ascensores desta estación intermodal de Santiago de Compostela ven de recibir un premio outorgado pola revista Elevator World. O proxecto laureado componse de 6 ascensores, 3 deles panorámicos, como este que poden ver agora mesmo, que conectan o vestíbulo principal coas plataformas. O xurado destacou deles a súa accesibilidade, confort e seguridade nunha instalación pola que pasan cada día milleiros de persoas. Tamén foron premiados pola súa boa integración arquitectónica. Son algo máis que simples ascensores e escaleiras. Ao final están moi ben conectados, entonces eu penso que é moito mellor que antes. Trátase dun conxunto de elementos de mobilidade que se converteron nunha peza clave da estación intermodal. Me parece una gran mejora porque llevo ya mucho tiempo usando la estación y bueno, esta última remodelación que han hecho pues queda mucho mejor a nivel estético, funcional. Están diseñados para conectar plataformas á entrada principal e as áreas de servizo, totalmente integrados na arquitectura como un elemento máis. Creo, ¿no?, que han llevado un premio por el diseño. Me parece fantástico que en Galicia pues se lleve un premio a nivel mundial. A empresa incorporou ademais a tecnoloxía máis avanzada para garantir un control intelixente e os elementos de seguridade e de eficiencia enerxética como referencia. Pois entendo que iso dá moita visibilidade. Este premio internacional ven consolidar a Intermodal de Santiago como un referente na modernización do transporte en España, un espazo público integrado na cidade. Temos novidades na investigación polo colapso da pasarela do Bocal en Santander. A xuíza imputa un terceiro funcionario de Costas. Trátase do xefe de servizo de proxectos e obras, no cargo dende que se instalara a pasarela ata maio de 2023. A magistrada considera que a falta de mantemento da infraestrutura pode ser unha neglixencia grave que derivaría na morte de 6 mozos. Seguimos o xuizo polo caso do boleto premiado da lotería. Esta mañá declarou na Coruña o irmán do loteiro, que tamén está acusado por branqueo de capitais. Defendeu a inocencia dos dous e asegurou que sempre actuou sen ningún tipo de interese persoal. No se me ocurre llamar a la policía porque no veo actitud ilícita en ningún momento. O seu era un testemunho clave neste xuizo e defendeu que sempre actuou de boa fe, Xoel. Sí, o exdelegado de Lotarías nesta provincia da Coruña, Marta, respondeu ademais a todas as preguntas das partes e fixo tamén un relato dos feitos acontecidos aquel 2 de xuño do ano 2012, cando o seu irmán Manuel acudira ata a Delegación Provincial de Lotarías na Coruña para informalo de que atopara un conxunto de boletos entre os que se atopaba ese 10º premiado. Miguel Reija, que está acusado precisamente por ese delito de branqueo de capitais, asegurou que non sospeitara en ningún momento de ningunha actividade presuntamente delictiva por parte
parte de seu irmán, por iso non alertará a policía nun primeiro momento, e dixo tamén que o primeiro que fixo foi precisamente introducir ese boleto premiado nun sobre para protexer as súas pegadas. Miguel Reija asegurou tamén que actuou en todo momento seguindo instruccións directas da SELAT e dixo tamén que non fixera ningún tipo de trámite para que seu irmán puidese cobrar eses 4,7 millóns de euros. A Fiscalía mantén para os dous esa petición de 6 anos de cárcere, mentres as súas defensas solicitan a súa libre absolución nun xuizo que quedará previsiblemente xa mañá visto para sentenza. Miguel Reija tamén defendeu a súa inocencia. Asegurou que non fixo ningunha xestión para facilitar que o seu irmán, o outro acusado, cobrase a primitiva premiada con 4,7 millóns de euros. Todas mis actuaciones fueron obedeciendo órdenes directas de SELAE. Acompañar a la policía, comunicarle a mi hermano la proximidad de la caducidad. Todas estas acciones siempre fueron por orden de SELAE, nunca motu propio. Explicou tamén que non lles deu importancia ao resto de boletos que acompañaban a primitiva millonaria porque o importante era ter diante o boleto premiado. Los boletos pequeños que rodean a posteriori y varios años después se demostró la utilidad de esa información, pero en ese momento, y teniendo el boleto principal, no tenía, había un 90% de posibilidades de que no sirviese para nada. Si admitiu que el tramitou a reclamación do seu irmán sobre o premio para evitar a caducidade da primitiva millonaria. Tras a súa declaración, as partes expuxeron as conclusións finais. A Fiscalía mantén a pena de 6 anos de cadea para o loteiro, o que acusa de quedar coa primitiva premiada con 4,7 millóns de euros, os mesmos que para o seu irmán Miguel por un delito de branqueo de capitais. Imos ver as imaxes gravadas por unha cámara de vixilancia que rexistran o momento exacto en que un vehículo impacta contra unha vivenda situada en pleno centro do Grove. O accidente ocorreu na noite deste pasado domingo cando semella que un coche saltaba un stop e bateu contra outro, que acabou impactando na vivenda. Afortunadamente non hai que lamentar máis que danos materiais e un bo susto o que levaron as persoas que a esas horas estaban no interior. Un temblor, un ruido moi grande. Eu quedei en shock, digo, que pasou? Viña de abaixo e chocou contra ese coche que non fixo stop e perdeu o control polas rayas que se ven todas aquí no suelo. O punto de atención á infancia do Vicedo na Mariña Lucense quedou totalmente calcinado. Por sorte, no momento de incendio non había nenos dentro. Foi unha traballadora a que deu a voz de alarma ao chegar pola mañá. Todo apunta a un curtocircuito como orixe do lume. Agora o seguinte paso é buscar unha alternativa para atender os 7 nenos menores de 3 anos que acudían ao centro. Unha lea con apeiros de labranza entre dous veciños da Fonsagrada pode rematar cunha pena de cadea. A Fiscalía pide para eles 4 e 2 anos de prisión por delitos de lesións agravadas e con instrumento perigoso. Y dice que hubo una discusión, que hubo algún tipo de desencuentro, pero eso no está ni acreditado, ni testifical, ni documentalmente que existiera. Lo único que está acreditado es que una parte ha perdido un ojo y tiene lesiones muy importantes y la otra parte apenas tiene lesiones en las manos, lo cual es compatible incluso con la propia agresión. Esta madrugada un incendio calcinou a metade dos autobuses urbanos da cidade de Burgos. Diante da magnitude das perdas, o Concello pediu axuda a outras cidades para que lle cedan vehículos e poder manter así o transporte urbano. Preto das 2 da mañá saltou a alerta porque un incendio estaba arrasando as cocheiras en que pasan a noite os 75 autobuses que dan servizo na rede de transporte urbano de Burgos. O combustible dos propios vehículos, a gran maioría gas natural, propiciou a rápida expansión do lume. Malia a intervención dos bombeiros, 39 autobuses quedaron calcinados por completo ou moi estragados. Un mecánico e outro compañeiro que estaban na nave lograron poñer a salvo 4 unidades, pero un deles tivo que ser hospitalizado logo por inhalación de fume. A alcaldesa e o responsable do servizo de extinción avanzaron esta mañá que aínda é pronto para coñecer as causas e deron por feito que a investigación será longa. As perdas económicas son moi cuantiosas. Para avanzar unha pauta de estimación, a alcaldesa lembrou que só o último dos autobuses que mercaron valeu 600.000 euros. Tamén adiantou que non vai ser doado facerse con tantos vehículos a un tempo. Por iso pediu a colaboración de outras cidades para poder ir repoñendo canto antes a metade das liñas do transporte municipal que tiveron que ser suspendidas. Os Mossos activan un operativo en Lleida contra un grupo que traficaba con drogas e armas.
Iniciaron esta madrugada a operación policial para deter os membros dunha banda implicada en traficantes de marihuana e armas. No operativo participan 200 efectivos de diferentes unidades. O economista Carlos Mella faleceu hoxe aos 95 anos. Foi vicepresidente da Xunta entre 1983 e 1984 no goberno presidido por Xerardo Fernández Albor. Exerceu tamén como director xeral de política financeira con Adolfo Suárez. Carlos Mella publicou varios libros e presidiu a Fundación Castelao. Tamén tal día como hoxe, un 21 de abril de 1926, nacía a raíña Isabel de Inglaterra. Reinou durante 70 anos. Estes días, cun amplo programa de actividades, o Reino Unido lembra unha das monarcas máis queridas, María Sabarís. Isabel II naceu o 21 de abril de 1926, pero o seu destino non era ser raíña, foino porque a abdicación do seu tío Eduardo VIII converteu ao seu pai Xurxo VI en rei. A súa morte en 1952 converteu a Isabel en Isabel II, que reinou durante 70 anos, converténdose así na monarca británica cun reinado máis longo. Agora, case 4 anos despois do seu falecemento, o Reino Unido lembra a súa figura no seu centenario e faino con numerosos actos. Onte, Carlos III inaugurou unha exposición conmemorativa en Buckingham Palace e hoxe a súa filla, a princesa Ana, inaugura o Xardín da Raíña Isabel en Regent's Park. As homenaxes continúan esta tarde cunha recepción especial en Buckingham Palace a que asistirá a familia real. Hoxe tamén se cumpre un ano da morte do Papa Francisco. Nestes 12 meses, a súa sinxela tumba na Basílica de Santa María a Maior de Roma recibiu un fluxo continuo de visitantes e devotos. Segundo a Policía Italiana, 20 millóns de persoas pasaron por ela. Esta igrexa acollerá hoxe unha misa solemne para lembrar a Francisco neste primeiro aniversario. E as autoridades de México identificaron o francotirador que matou unha turista canadense e feriu 13 persoas. Chamábase Julio César Ramírez, tiña 27 anos e nas súas redes sociais coñecíase admirador de Hitler e dos autores do masacre no Instituto Columbine nos Estados Unidos. Esta simpatía podería precisamente estar detrás da súa actuación. O de México, coma outro tiroteo no Brasil que deixou atrapados onte 200 turistas no Río de Xaneiro, son incidentes puntuais, pero poden golpear a imaxe deses países como destino turístico. As axencias de viaxes confirman que a percepción da seguridade é un dos factores que máis pesan cando eliximos un destino. Subiron para contemplar o solpor no Río de Xaneiro e quedaron atrapados nun tiroteo ao despregarse unha operación policial nunha favela abaixo. O Morro dos Irmãos recibe milleiros de visitantes ao ano, como as pirámides de Teotihuacán en México, onde un home abriu fogo contra un grupo de turistas. Son sucesos puntuais que, segundo dignas axencias, non afectan ás vendas de viaxes. Que pode haber un atentado nuns mercadillos navideños, na Rambla de Barcelona, na pirámide de Tehuán en México. A veces, cando ocorren situacións, nos damos conta de que, ostras, a veces pasan cousas, non? Con todo, din que a percepción dun destino como seguro é o que máis pesa para escollelo. A hora de viajar, se non tienes esa seguridad. Ou cambiar de plans. Iba a ir a Turquía e un mes antes foron o das Torres Gemelgas. Hai sitios que me gustaría moito ir de África, pero non iría. He organizado un viaje a Jordania cuando estalló la guerra del Golfo, la primera guerra del Golfo. Agora os medos volven a apuntar os destinos de Oriente Medio. Egipto, como Omán, como Xordania, son países nos que se poden desenrolar viaxes con total normalidade, que están a distancias moi lonxanas e que a guerra vai por outro lado. Dende a Gavi animan os clientes a confiar e a aproveitar. Aproveitarse precisamente agora de certos lugares pois ten unhas ventaxas, non? Pois prezo, por exemplo, obviamente, porque hai tamén menos aglomeración turística. Nunha axencia de viaxes non vamos a enviar a ningún cliente a un lugar que non sexa seguro. Púxenme indutores de colágeno e agora púxome polinucleótidos con ácido hialurónico. E é o que fago. Acaban de escoitalo. Os tratamentos estéticos están á orde do día. Case a metade da poboación española xa probou algún. Pero cambia a tendencia. Agora xa non se buscan caras artificiais, senón resultados naturais. Unha estética que mellora o aspecto e cuida a saúde.
Técnicas pouco invasivas e prezos cada vez máis populares explican o avance da medicina estética na última década. Con 7.600 centros autorizados no país, somos a meca da industria da beleza en Europa. Los tratamientos médico-estéticos no solo mejoran nuestro aspecto físico, sino que mejoran nuestro estado emocional, que mejoran la autoestima. No buscan cambiar su cara, o sea, lo que ellos buscan es verse mejor. Se ven atenden cada vez máis homes, as mulleres entre 30 e 60 anos seguen sendo maioría. Preocúpalles sobre todo o paso do tempo. Cumplir anos con naturalidade e facendo uns tratamentos, pero con naturalidade, mantendo as túas faccións, a túa esencia. Porque a medicina estética atravesa un cambio de paradigma. Búscanse resultados naturais que sublimen os trazos propios pero sen clonar caras e onde primen por igual apariencia e saúde. Teño un problema de rosácea desde hai moitos anos que estaba empeorando últimamente. Nese sentido, estou moi contenta porque progreso e estou en boas mans. Antes de ponerte en manos de cualquier profesional es que primero compruebes que el sitio donde te vas a realizar el tratamiento es una clínica con una licencia sanitaria. Apostar por profesionais acreditados e non caer nas gangas porque no mundo da estética case nunca máis é mellor. Que a xente me diga pola calle, joder, Lorena, que guapa estás. Pero que non te diga, mi madre, que te hiciste? E seguro que xa notaron esta noite. Non fixo falta taparse moito para dormir. As temperaturas foron tan altas que podemos falar de noite tropical. En Marín, por exemplo, ás 8 da mañá pasaban dos 26 graus. Antes das 8 da mañá en Bueu, os termómetros marcaban os 25 graus. E se imos un pouquiño co reloxo para atrás, de madrugada, en Sanxenxo había 24,2 graus. Nos fomos ata Marín para comprobar como pasaron a noite. 26,5 graus que ben sentiu Paz, que leva 20 anos erguéndose de madrugada para abrir a súa cafetería e non acorda tal. Eu levántome sobre as 5 da mañán todos os días e salgo da casa a 5:20, 5:25. E hoxe pola mañán cando salín sorprendeume un mogollón porque susto salir por a porta doume como así un sopapo de aire quente e dixe, ostras, que pasa aquí? E polo que nos contaron en Marín, no interior das casas non se notaba tanto porque non lles deu tempo a aquecer. Era o saíren pola porta cando se decataban do inusual da temperatura. Y ahora abres el portal del edificio y te encuentras con la bocanada de aire caliente. Pois non sei, se foi alta 20 grados, 21 grados. 26,5. Caramba. Madre mía, pois sí que hizo calor, ¿eh? Ai, sí, 26 había. Mañana xa ás 10, 9:30 había 26 grados. A las 8 salimos nosotros de casa y había 26 grados. Entonces eso no es normal. O sea, la temperatura es de verano, pero tiene pinta de que puede llover algo. E non está equivocada porque a EMET ten activado o aviso amarelo por trebóns para esta tarde en prácticamente toda a provincia da Coruña, o norte e centro de Lugo, o norte de Pontevedra e a comarca do Carballiño en Ourense. É un aviso por refachos fortes, pero tamén por pedrazo, que virá a refrescar unha xornada de calmuzo. Non é normal. Mais que extraordinaria. Precisamente xa comeza a actividade treboenta, chove desta hora con certa intensidade en comarcas como as de Verín, Viana ou Valdeorras, na zona de Quiroga ou Courel, en Lugo, en Sarria, tamén na Mariña, como ven zonas das 4 provincias en aviso por episodios treboentos, ollo que poden vir acompañados, como escoitábamos, por fortes refachos de vento, xusto cando se registran ese episodio treboento, e tamén non sería raro algún episodio de pedrazo tamén ao longo da tarde con eses ventos de componente sur, e fíxense nas temperaturas, calor abafante, complicado dormir esta noite, pero tamén sensación de calmuzo, de bochorno tamén agora, e o que nos espera durante a tarde. Podemos chegar de novo aos 30 graus, pero chaman a atención ás temperaturas máximas do norte de Fisterra, onde tamén se poden achegar aos 27-28 graus. Como sempre, despois de Sevilla Información Deportiva, volvemos e falamos dos cambios da primavera que nos vai traer os próximos días. Xa coñecemos a nova exposición da Fundación MOB que se poderá ver este verán na Coruña. Marta Ortega, presidenta desa fundación, anunciou pro vindeiro 20 de xuño a mostra Doubts, de Paolo Roversi. É un fotógrafo con 40 anos de traxectoria que realizou traballos para as mellores revistas como Vogue ou Vanity Fair. Unha oportunidade única de ver unha grande exposición dun grande artista entre o 20 de xuño e o 20 de setembro. Foi publicado esta mesma noite Foco Rani, o novo videoclip da cantante Rosalía. Ademais, a artista está de parabéns porque o próximo xoves en Miami vai recibir o premio á Muller
do ano nunha cerimonia que homenaxea as mulleres latinas na música. Con ela, con Rosalía, marchamos ata mañá.